formativos a modo privado, de persoas pois, que teñen material nas súas casas, que xa non utilizan, e o donan a asociación pois, pois para que outras persoas se beneficien pois, da súa utilización. O stock do que dispoñemos agora mesmo é bastante importante, temos dúas grúas, 9 camas articuladas eléctricas, 5 cadeiras de rodas, 6 colchos antiescaras, 2 andadores, cadeiras de adaptación para bañeira 2 e outras cadeiras fixas 3. O material do que dispoñemos agora mesmo que non está prestado son dúas camas, unha delas está na zona do barco de Valdeorras, 2 andadores, unha cadeira de rodas, 2 cadeiras fixas e un colchón antiescaras. O resto de material está en préstamo activo. Co cal, a importancia de seguir aumentando este stock porque as demandas siguen existindo, seguimos tendo demanda de material e, bueno, a veces sí que é certo que non é difícil asumir porque o material está todo prestado.